Fritido, asado, en hamburguesa, hai unha auténtica febre por comer polo. Ya está listo el pollo. Será polo seu prezo? Porque son ricos en proteína? Hai tanto pito no mercado para abastecer a gran demanda? Moito polo para tan pouco arroz. Hoxe, no termómetro. Ya está listo el pollo. 1:12 minutos. Algúns expertos falan xa da febre do polo, porque é verdade que rodéanos cada vez máis anuncios, publicidade de menús de polo, pois moi barato, múltiples formas, cores, moi asequible. Claro, produto moi barato, pero cabe preguntarse, que estamos comendo realmente? Atrás quedaron os polos que protagonizaban os caldos galegos ou aqueles que se criaban nos fogares para chegar ben mantidiño á celebración do Nadal. A carne de pito en fresco é hoxe a estrela do supermercado. A carne de polo é a máis consumida en toda España, pero houve un tempo no que non foi así. Ata comezos dos anos 60, non só o pobre Carpanta soñaba con levar ao bandullo un polo asado. Sen embargo, coa chegada das primeiras granxas avícolas a nosa dieta cambiou e pasamos de consumir preto de 3 kilos de ave en 1961 aos máis de 14 kilos que se comían en 1970. E así foi sucedendo nas seguintes décadas, porque é que nos convenceron coa idea de que a carne de polo era a mellor. Pouca graxa, chea de proteínas e de fácil dixestión. Ata chegar aos tempos do hoxendía, onde é prácticamente habitual ver o polo en todas as súas formas e incluso cores. Marketing aparte, a información que o consumidor ten sobre a crianza dos polos é canto menos dubidosa. Fronte aos 2 euros kilo do polo máis barato do mercado, aqueles ecolóxicos, criados en liberdade, ben alimentados ou de algunha raza autóctona, poden roldar os 10 euros. Unha diferenza abismal que fai que nos preguntemos: de onde sae todo o polo que consumimos? Sabes que entre Fusco e Lusco seguirei. Esa é a pregunta que hoxe nos facemos no termómetro. Basicamente, Bernardo, se hai polo para tanto comensal, porque imos ao súper e atopamos de todas as formas, cores, cociñaos, non? Así é, Rocío. Na neveira de todo fogar de clase media hai unha carne fresca que raramente falta a día doxe. Afeitos estamos a comer as partes do polo de xeito tradicional, a peituga a prancha, o contramuslo ou mesmo os zancos. Pero a día doxe, efectivamente, o polo ofrece 1001 variantes ultraprocesadas. Atopamos polo en formato albóndega, atopamos polo en formato hamburguesa. Coñecen, por certo, os fingers, son esas tiras de polo fritidas e rebozadas. Os nuggets, pois tamén é polo fritido e crocante, pero cunha forma máis redondeada. E os wraps, estas tortiñas en rolo tipo taco ou burriño que adoitamos comer con polo dentro. O formato universal do que o polo tampouco escapa, as croquetas. E se o cortamos en taquiños, daremoslle un toque fetén a nosa ensalada. E tamén incluímos asás de polo picantes ou con salsa barbacoa, un éxito entre os máis cativos. Este desmigallado, eu tiro moito deste, hai que recoñecelo que é por vagancia, porque é moito máis sinxelo comprar un polo fresco e cortalo, non? Estas son as que trouxen, porque na mesa non collían máis, pero se queren, podo seguir, porque as formas de preparalo tampouco deixan de medrar. A grella, o forno, guisado, cocido, teriyaki, recheo, o curry, en pepitoria, a cervexa, o chilindrón, acompañando pastas e arroces en lasaña, en risotto, a laranxa. Queren máis? Mellor imos á rúa, porque a estas horas falar de tanta comida. Ante esta demanda masiva de polo, hai cantidade suficiente para abastecer o mercado? Alguén se preguntará se o noso poliño é quen de manter a calidade ante este boom. Rocío, que che contan aí, nesa tenda avícola de Cambados, compañeira? Si, así é, co boom do consumo de polo, a pregunta está servida. En que condición son criados eses polos? Nos hoxe viñemos ata Cambados para falar con Javier Borregueiros, que el traballa en Orixe. Moi bo día, Javier, como estás? Hola, bons días. A ver, con todo este consumo que estamos a facer agora de polo, como son criados eses polos nas granxas? Masivamente. Antiguamente había abuelos que criaban polos en galiñeiros pequenos, estaban todo o día con eles. Hoxe en día estas integradoras bótanos fora, críanos eles, pois igual naves de 60.000 polos aí
e 60.000 polos para crialos hai que ter moito cuidado e é moi raro que non leven moito antibiótico, porque o polo é moi delicado. Moi sensible tamén ás altas temperaturas, non? Moi sensibles, sí, moi sensibles. Pero claro, ahora vemos que consumimos polo en case calquera modalidade e case todas as comidas pois, que nos atraen, non? Pois están feitas con polo, pero é realmente polo que estamos a comer? Se ti vas ao matadero compras un polo fresco que che pode costar o kilo entre, 5 ou 7 euros, sí, podemos dicir que é un polo normal. Ora, cando vas comprar polo procesado, eu diría que leva de polo un 70% si é que o leva. Ou polos congelados que sabe Dios de onde veñen. Iso eu sempre digo polo fresco no supermercado. O resto é mollas as mans, pero eu non compraría. E de que tipo de peso temos que fixarnos cando vayamos a mercar o polo? Cando vades comprar un polo, non compredes un polo por debaixo do kilo. Un polo de 1,5 kg, 2 kilos, aí xa un polo, bueno, pois que xa máis ou menos está feito, aunque, bueno, moi rápido, eso é unha velocidade increíble, pero que é un polo que teña de 1,5 kg, 2 kilos, 3, eso sí que é un polo ben criado. Dai para baixo, bueno, volvo a dicir o mismo. Claro, ti traballas en orixe, ti crías polos hasta os 21 días e logo a quen os vendes? Eu crío polos hasta os 21 días, despois eu vendo as agrarias e as abuelas, donde comemos o bo polo da abuela. Entón, bueno, pois aí ti sabes o que comes porque o criaches ti cos túas, bueno, cos teus medios. Entón, bueno, pois eu, despois dese polo ao polo do súper hai unha diferencia enorme. Eu aí ti colles un polo da casa, como non sei se o tes probado, é unha maravilla, eso... Ti compras un polo do súper, farlle así e escapacho a carne do hueso. Pero bueno, isto non se podría decir, non? Claro, o sea, sabemos que, bueno, pues hai unha diferencia en sabor, en textura e o mellor pues en calidade, tamén o podemos Sí, decir. claro, porque ti levas uns polos e telos ao aire libre, críalos como ti queres e ao ritmo que ti queres. Un polo para ti para comer un polo destes que ves así pequeniños, faiche falta 3 meses. Pois sabes que che digo, Javier, varme poñer 5 que yo os vou a levar a abuela a ver se mos cría. Queda aquí, compañeiros, levo o polo para casa. Grazas, Rocío. Pois mellor explicado imposible, unha 19 minutos. Ao final, pois a comida rápida é o que ten e os prezos baixos, pois tamén levan consigo que estaba explicando este home, non? Cando os animais os criamos adecuadamente, se leva un proceso, un tempo e uns custes para os consumidores, non? Efectivamente, e todos temos o polo realmente é unha carne que ten moi boa fama, a diferencia de outras, non? Entonces, ás veces estamos tentados de, bueno, que é polo e parécenos que sempre que é polo é algo saludable, e non sempre é así, porque depende moito de onde veña ese polo, de como este cociñado. O certo é que é un reservorio moi importante de proteínas, e en tempos de subida de precios como na que estamos, pois o consumo non deixa de escalar, e o que din as estadísticas é que todavía vai escalar máis o polo e a carne de porco en detrimento de outras. Pero por que, Pepo? A que achacas ti? Aí titulan a revolución crocante, dicíamos nos a febre do polo. Sí. A que asocias? Por Eu que creo crees que está pasando isto? Pois primeiro que se asocia a cantidad de proteína que ten o polo como unha das mellores de conseguir de xeito natural, non? A xente, por exemplo, que fai moito deporte, que toma suplementos e tal, pois din que o polo se cadra unha das fontes, e máis os ovos, non? Que ao final ven sendo a galiña, todo. Son as mellores fontes de proteína natural. E despois, pois, durante unha época, foi o prezo, como ben dixo agora Bernardo, a maneira de preparalo é infinita, o que pasa que hai que fuxir sempre do ultraprocesado, porque todos os beneficios que che poida aportar un produto bo, o xeito en que o trates, pode cho restar. Entón, pois, pero eu, por exemplo, estou xa cambiando tamén un pouco máis do polo cara ao pavo, que tamén entrou con moita forza e o pavo, e a min gustacheme bastante tamén. O polo do pavo un pouco esa fama da que falamos, non? As carnes brancas, que agora mesmo están, pois bueno, pois que teñen moi boa fama, non? Pois eso, polo índice proteico, porque son baixas en graxas. Claro, iso sí, pero nuggets... Pero claro, claro, que o problema son eses rebozados a maiores, que sí, que lle aportan un sabor, evidentemente, pero que lle quitan todas esas propiedades que ten ese produto en sí. Claro, pero estimulan os sentidos, non? Totalmente. Cando os comes, non? É como... Pero que ademais iso xeralmente vai acompañado de salsas. Exacto. Quer dicir, claro, o polo é bo, claro, o forno, o polo a prancha, ese tipo de carnes brancas, si son boas. Despois, outro tipo de procesados non. Pero é verdade que a carne de porco ten moi mala fama, xa sabedes que o médico, cando vas a carne de porco, é o primeiro que che quita, e despois que as carnes vermellas, como que recomendan un uso, pero non tan excesivo. Entón, digamos que todo o mundo vai sempre ás carnes brancas pola versatilidade e polo prezo, E o prezo, que é o, claro, o máis importante.